Cousiña, moitas gracias a todos e a todas que estades aquí asistindo a este nombramento para o alcalde de Manzaneda. En primer lugar, quero cederlle a palabra a Pedro, como representante do Partido Popular, o Brena, o que queirades falar, ou os dous falar algo, cualquier cousiña. Felicitarte e felicitarvos a todos e nada, simplemente que ustedes para traballar todo con codo por o Concello e por a xente de aquí, que é o que nos Moitas gracias. Bueno, pois eu, en primer lugar, como sabedes, somos secreto, por tanto, sería imposible ir unha a unha felicitando a xente que nos votou a candidatura para ter esta maioría. Entón, pois quero desde aquí mandar un agradecimento enorme a todos e a todas as que nos apoyaron, que creeron un traballo destes 4 anos e que nos dan a súa confianza para outros 4 anos. Nos vamos a esforzarnos o máximo para que, dentro de 4 anos, que naide este decepcionado con habernos prestado ese voto, non? Despois tamén quero darlle a benvida a todos os concejales que estamos na corporación. Verena e Pedro xa é a segunda, xa son máis ou menos veteranos. A Bela e Marina pois tamén me acompañan de novo. E a benvida especial pois a Antonio e a Miguel, que é a súa primeira incursión nestas lides, e, bueno, que lle sea todo moi levadeiro. Que vos vou contar? Pois que estou moi ilusionado con esta nova etapa, que vamos a redoblar os esforzos para traballar no Parol de Manzaneda, da mão tamén do Partido Popular, que, por suerte, tivemos unha legislatura que nunca tivemos conflitos entre nós, que iso é moi de agradecer nos tempos en que estamos, que ven medas o que se ve na tele. Entón, o que vamos a facer é consensuar cousas, tanto coa oposición como coas outras administracións. En Manzaneda é un concello pequeno, entón tens que tratar de convenios ou cualquier tipo de axuda que pode recibir tanto a Diputación, Xunta de Galicia, axudas estatales, pero temos que ir todos da man. Un concello pequeno como o noso non merece a pena tirarse ao monte porque non faríamos nada solos. Por iso que temos que chegar a acordos, temos que tocar en 10 portas para que se nos abran 2, pero a política é así. Vos sabedes que cando vides a por papeles, a veces vos pode dar nun día e a veces hai que esperar. Pois nós pasanos o mismo. Igual faz unha cousa que pides agora e che ven en 3 anos, pero, bueno, é cuestión de insistir, traballar nela, e que están as portas abertas pois para cualquier veciño que queira vir a tocar nela, a chamarnos por teléfono, que o que máis nos vai a preocupar é as pequenas cousas, que depois podes pasar as grandes, pero as pequenas cousas do día a día para nós son fundamentales. E nada máis. Moitas gracias a todos por vir e que teñamos unha legislatura moi tranquila no plano social, que é o que todos merecemos. Vale? Gracias a todos por vir. Facemos unha foto aí de pé, ou? Sí. Pollémonos de pé para que nos saqueis unha foto en plan guai, vale? A que non se nos ve a cintura. Que salgamos guapos.